Pasan 12 minutos das 4 da tarde, continuamos en directo, estábamos falando con José, que veu hai 22 días a un encontro aquí con Vitoria, pero Vitoria estáse amañando todavía porque eu xa me lembraba de que era unha muller que lle gustaba ir ben arreglada e non vai entrar no noso plató así como así. José, vas ter que esperar para volver a encontrarte con ela, o noso público tamén. Cando estea lista, avisaránnos e entrará Vitoria no noso plató. Mentras tanto, non perdemos o tempo e imos coñecer a nosa convidada de hoxe. Ela chámase, imos a lembrar, Beatriz. Vén desde Vigo, ten 60 anos e ademais Beatriz está viúva. Disnos que te sintes con forzas para volver a recuperar a esperanza. Por supuesto. Tras unha década soa, levas 10 anos soa, estás aberta a unha nova relación e queres facelo grazas a este programa, Beatriz. Exacto. Por qué? Pois porque lo vi una vez y me creó confianza. Creouche confianza o programa, hoxe séntase aquí e queremos recordar que ti tuvestes varias relacións, pero sobre todo houbo unha que che marcou, non? Bastante. Sí. Canto durou esa relación? Pois bastante. Mi segundo esposo fue lo más bonito que tuve en mi vida. Máis de 20 anos estuvestes con esa persoa. Él era ciego total y por varias cosas de la vida me salvó de un matrimonio un poco negro. Logo afondaremos neso, porque logo fixestes outro intento de 13 anos, tampouco funcionou, Beatriz. No. E dis que o sentimento de soidade fáiseche maior desde que non está túa nai. Exacto. Porque quieras que no, cuando falta una madre te falta casi todo. Y te das cuenta cuando falta, que es lo malo. Que tal, Beatriz? Hai que darse cuenta antes. Beatriz, cada quen ten a súa maneira de plantarlle cara a esa soidade, a saír deses momentos complicados. Ti tes unha serie de rituais, tes tal cantidade de actividades que non paras. Cales son eses rituais? Es que procuro estar entretenida. E que fas? Se me dio por estudiar forense porque veía que era el mundo más tranquilo de la enfermería. No, pero antes diso, fas tapices, que máis? Bordas. Sí, nado, natación. Vas á piscina. Cuando iba de fiesta bailaba últimamente. No voy de fiesta mucho, pero estoy esperando a las fiestas del pueblo que son este fin de semana. E tamén che gusta escribir e ler. Que escribes? Que lees? Lo que? Que che gusta ler moito Sí, e ler. escribir. Medicina. Medicina. Sí, yo desde los 6 años le cogía libros a mi padre de medicina porque él representaba un laboratorio de farmacia. Ajá. Tenía como un vademécum. Y desde esa edad le cogía a mi padre libros de medicina, los leía y los entendía de maravilla. Pero tamén escribes, non escribirás sobre medicina tamén? Escribes sobre medicina? No, escribo más que nada sobre lo que me tiene pasado. O sea, sobre a túa vida. O emociones o sucesos, nada más que eso. Beatriz, e cando te sentes soa, buscas refuxio saindo. Sí. Tengo un bar enfrente de la habitación. Salgo un poco, voy allí, estoy allí un poco de tiempo, viendo la tele a lo mejor también, o en la terraza fumando un pitillo. Y luego me voy pa casa. Desconectas a cabeza saindo. Exacto. E sínteste en compañía na rúa. Claro. Pues en el bar siempre hay gente que en la habitación no dejo entrar. Claro. E ademais, Beatriz é unha muller moi activa, eh? Hai que dicilo. Home, hoxe ves a tope, eh? Como me gusta, eh? Un poquiño de caña así de vez en cando. Home, hai que meter caña, por suposto. Aparte falamos, é unha muller activa, hai que activarse. Hombre, e si que no, mellor que Muse para eso. Vímonos todos abaixo. Claro. Espero que a tarde siga así, ¿no? Sí. Sí, pois veña, imos a seguir. Imos ver por que é activa entonces Beatriz. Fas un montón de cousas, xa lle dixestes antes a Marcial que ibas á piscina, gústanche as festas. Sí, por supuesto, y a quién no le amarga un dulce, vamos. E tamén che gustan as romarías. Sí, claro. Es como comer con gente. Todo o que sea estar rodeada de xente. Exacto. E o baile? O baile, lo que más siempre me ha gustado ha sido el paso doble y el tango. O paso doble ou o tango? Bueno, pero Sí, pues también soy hija de argentinos y ya se sabe que el tango, Carlos Gardel, Libertad Lamarque y otros me apasionan. Lévalo no sangue. Exacto. Dis que Es che una gusta, forma de dis que che decir gusta que está en estar mi sangre. Beatriz, dis que che gusta estar rodeada de xente, que che gusta socializar, pero cando non é posible na rúa, vas á lavandería. Tamén se pode socializar na lavandería. No, pero al lado hay un barcito. Eu pensei que socializaba entre colada e colada, falando coa xente. Exacto. Tamén. Claro. Ou sexa, que vas á lavandería para enterarte do que din as veciñas e veciños. No, me voy a la lavandería porque al lado está una pastelería. Ah. Se puede tomar algo, hablar con gente, sobre todo la dueña de ahí, que es un encanto. Y me paso ahí mientras la colada sigue. Está ben. Claro, e se un calcetín lle queda dentro a outra persoa, pois pódeslle decir que che quedou o calcetín, que ás veces quédannos cousas dentro dos biombos das lavanderías Sí, estas un día de temos pago. que falar diso, a ver que pasa cos cal é o Que? misterio deses calcetíns que non aparecen nunca Por máis. eso levas un de cada cor que todos os días, Como de ou cada cor? como é o tema? Xa me fixo dubidar, eh. Tampouco pasaría nada, non? No, son divertidos. Claro. Eu propúxeme ir á seguinte carreira que vaya, vou ir con un calcetín de cada cor. E non é porque me quedara na lavandería, ou sí, quedaría un misterio. No, pero eso ten o seu misterio. Pero decíamos que Beatriz é unha muller polifacética onde as haxa. Dicías bordar, piscina, non sei que máis, pero xogar ao dominó tamén se che dá moi ben. Con quen xogas? Me enseñó mi difunto esposo. Y tanto tuve juego en el móvil como jugaba con mi última pareja cuando estaba sereno, vamos a Sí, llamarlo deixámoslo aí, Beatriz, sí. Y con algún amigo en algún bar en Vigo también tengo jugado, le tengo hecho la fiesta de que no se imaginaba que yo le iba a ganar. Eras boa ou es Eso boa, sempre es boa decimos. no dominó. Gústache vestir á moda? Ben se Sí. ve. E gústache ver o mundo desde as alturas. Pues sí, lo que pasa es que no puedo usarlo mucho. Sempre que se porque pode, tacón los alto, pies non? al final te dicen para quieta. Que Pero si no, siempre usé tacones desde los 15 años, creo. Lástima, Y tacones lástima deles bien onte que me grandes. facían boa falta Y a min. bailar en las fiestas toda la tarde y toda la noche casi con los tacones puestos. O que pasa que terminas cos pés, non, Beatriz? No, sí, terminaba a baño de agua con sal y pa cama. Pero que nos quiten o bailao. Que che quiten o bailao. Exacto. Aí está. Lástima deses tacóns altos onte para min, para falar con Romai. Pero nin con uns zancos lle chegarías a Facíame boa Romai. Nin con uns zancos, Marcial, lle chegarías. Nin ti nin eu, eh. Aínda me doe o tampouco. pescozo de mirar para arriba. Ti si miraras de enfronte, como che dicía eu, pero non hai maneira, non hai maneira. Mira, Beatriz, estásnos contando que fas un montón de actividades, non? Que che gusta sair á rúa, falar con xente, pero si vas acompañada das túas amigas, supoño que moito mellor, non? Claro, por supuesto.